Ben, boas tardes, grazas por asistiren a este encontro de ideas tácticas para acabar xa coa Historia Universal da Infamia. Misión pouco probable de lograr, pero que polo menos intentaremos ou morreremos no intento. Eu son Iria, do colectivo Son de Rúa, integrado entre a Ría Non Se Vende. A meu carón teño a Carlos Taibo, profesor da Universidade Autónoma de Madrid. Por aí temos a Eliseo Fernández, escritor ferrolán e historiador, máis alá Óscar, compañeiro da CNT AIT Vigo. Ben, antes de comezar, pois quixera agradecer tanto aos restos colectivos da Ría Non Se Vende como a CNT que aceptasen pois facer esta charla conjuntamente e tamén os relatores, posto que iban a ser dos actos diferentes que por motivos libertarios e mellanos acabaron confluindo neste día e espazo. Tamén agradecer moi especialmente, que non sei onde está, a bibliotecaria, a María Jesús desta escola, pois a súa eficacia e eficiencia, que tampouco sei onde está, e a súa axuda, pois tanto coa miña investigación en este acto. Ben, a idea desta mesa é que todas as persoas que desesen achegar información ou preguntar algo poidan facelo sen necesidade de agardar ao final. Con todo, é preferible pois que as opinións, preguntas puntuais ou comentarios extemporáneos, digamos, pois os deixedes ao final, cando xa teñamos o tema presentado. É dicir, pero se non entendedes algo, considerades que a información está errada ou algo, pois sentidos libres de intervir. Bueno, esperemos non provocar unha catástrofe dicindo isto. Nada, o ano pasado, por estas mesmas datas, celebramos a velada artístico-literaria Ricardo Mella, libertario aquí da Ría, con varias actividades, dende a mesa inicial Novo Eva, onde tivemos a presenza de Raúl, un dos netos de Ricardo Mella, atos concertos, teatro e poesía que estiveron por aí no Bar Berlín e na Torrina da Festa. Nesta ocasión, pois, o fillo de Urania está con Alicia, coa súa irmán en Murcia, e de feito, mañán toca ali tamén Gabriel Reigosa, que é o cantante de aquí da Ría e bisneto de Urania Mella. Pois ben, cando o ano pasado facíamos o acto, o que non sabíamos é que, alén de que Mella non nacera 23 de abril como pensábamos, pois era que dentro da causa que no ano 36 se lle abre a Urania Mella e a Humberto Solleiro por delito suposto de rebelión, é que existían e ainda existen pois dous folletos de propaganda anarquista e un manifesto comunista que están incluídos nesa causa como probas do suposto delito e que os militares están denegando devolver. Digamos que foi Ángel Rodríguez Gallardo, profesor da Universidade de Vigo, que nos puso outra pista desa causa. Pudemos informar a familia da existencia dese material na causa aberta contra a súa familia. Raúl pediu o desglose da causa militar para que ese material se xa devolto e os militares denegan esa devolución. A raíz de isto, Xosé Manuel Pereiro escribiu un artigo, Los libros siguen condenados, onde fala da situación na que estaba ese proceso hai cousa dun mes, así como das homenaxes e recoñecementos que o goberno tivo coa figura de Urania. Realmente é unha historia bastante sangrante e infame, esperamos poder facer un acto de Urania, pero vai un pouco alén do que se propón esta mesa. Pero só dicir que cando Pereiro escribiu este artigo, é dicir, non sabía moi ben cal ia ser, se ledes o artigo de Los libros siguen condenados, pois non se sabía cal ia ser a alegación. Hoxe xa falamos con Fernando Magán, temos un novo pliego de alegacións para presentar, que estamos agardando que revise o xurista Antonio Doñate. Imos a presentar nos próximos días unha nova demanda. Nas cadeiras tedes aí máis información, así que simplemente que os saibades e que na medida das vosas posibilidades o difundades
e o denunciades, perdón. Deixo atrás esta infamia, entramos no tema que nos ocupa, que é o movimento libertario. Eu vou a facer así unhas breves pinceladas pois da vida e obra de Mella, algo moi simple de información que se descoñecía. Despois, pois, Eliseo seguirá con este repaso histórico, xa con Carlos, pois entramos canda él a actualidade para repensar a anarquía hoxe. De Ricardo Mella, decir que foi un activista toda a súa vida, iso de que foi pequeno burgués vai haber que cuestionarlo duramente, porque hai datos en prensa, por exemplo, en 1904, onde aparece no Montepío como un dos impoñentes de Montepiedad, que ven sendo como as entidades benéficas onde as persoas pobres podían empeñar os seus obxetos e pertenzas e recibir diñeiro. Realmente, o ano seguinte dese anuncio en la correspondencia gallega, pois atopamos que entre la lista de pobres que puideron probar su pobreza, pois estaba Ricardo Mella Cea. Pero aparte diso, Ricardo Mella foi un tipo molesto, é dicir, ainda que ao final foi querido, realmente foi molesto. Tes outro pequeno pasquín por aí que pon para que se corrija, que data do ano 1881, que se non é significativo, polo menos é simpático de como protestan porque deixa que se lle colen nos socios ao baile del antifaz. Despois, tamén comenzar por desmentir o nacemento de Mella, é dicir, podemos dicir que o libro 19 de Bautizados de Santa María confirma que Ricardo José Clemente Mella Cea pois naceu o 23 de novembro do ano 61. Como se sabía, así que o pai pois é o seu Antonio José Mella Buján, sombrereiro, é natural de Santiago, ainda que por parte de nai ten a súa orixe en Coruña. E da nai sabíamos menos, había quen dicía que era de Ourense, e hoxe sabemos pois que en realidade era destas terras raras que temos polo Baixo Miño. Aproveito para convidarvos a andaina que vai haber 11 de maio pola protección do galiñeiro e pola denuncia desas terras raras que lle queren meter as pobres. Volvo, perdón, entón, que a nai sí que das terras raras do Baixo Miño, concretamente Dolores Cea Fernández, filla de Benito Cea, de San Miguel de Pesegueiro en Tui, Joaquina Fernández, de San Mamede de Priegue. E a isto hai que engadir que naceu na Cruz Verde e non na Gamboa, como se pensaba. A Cruz Verde ven sendo por preto da Ferrería, ainda que sí que é certo que a casa familiar estivo na Gamboa, que de feito incluso a sombrería do pai estivo na Gamboa porque sufriu 2 incendios que tan só quedaron en pé as paredes, polo que dio Faro de Vigo e se viu obrigado a desplazarse a Gamboa. Se ben pode semellar que esta información pois igual non é relevante, que tanto ten que nacera en abril como en novembro, para min sí que semella, dicir, serve como proba de que en realidade a historia está bastante mal escrita, é dicir, e sobre todo, se a historia, pois, sobre todo non sei, porque en realidade a historia está mal escrita, pero se é ácrata e molesta para poder, pois, sempre tende a ser máis silenciada. Despois, un salto que xa poderíamos dar de Mella, deixamos o nacemento e nos vamos á súa mocidade, os primeiros artigos en El Estudiante de Pontevedra, é dicir, un xornal redactado polos alumnos do Instituto de Pontevedra. Dicir que foi imposible en realidade atopar o expediente de Ricardo Mella en Pontevedra, e incluso hai un pé de páxina dun dos artigos que ele introduce no que sinala, agradece a redacción que lle permitan introducir pois os seus artigos.
este xornal resulta moi interesante porque todo o mundo centra atención en la propaganda, de que na propaganda hai un salto ao republicanismo federal ao que sería o anarquismo, pero en realidade xa dende el estudiante temos pois o que eu considero xa prácticamente o primeiro ensaio de Mella, que son 11 artigos diferentes titulados Para valientes, que é un ataque ao clero, é un ataque directo á Igrexa, a súa moralidade, aos seus costumes, unha defensa da masonería, e aí xa Mella está incluindo a figura de Louis Michel, a famosa anarquista presente na Comuna de París. E isto tan só con 19 anos, é dicir, todos os artigos mostran unha capacidade de argumentación moi desenvolvida, e uns ideais que sí que o van a levar devagar cara ao anarquismo máis puro. Despois, dicir que este xornal, a súa colaboración remata con un artigo que é A la prensa galaica, un manifesto que sería o que para él tería que facer a prensa no noso país, algo tan simple pois como defender os intereses do obreiro e instruílo. Bueno, eu seguiría falando de Mella 55 días, entón non vamos a seguir con Mella por aquí, pero esperemos en novembro facer un acto especialmente por Mella, dicir que realmente non hai moita información que se descoñece ou que está mal contada. Por exemplo, en Vigo en su historia, Álvarez Llázquez, cando fala de la propaganda ou de la verdad, nin siquiera en la verdad nomea a Ricardo Mella, cando a súa sentencia de desterro ven dada por un solto incluído na verdade, tal e como mostra pois a súa sentencia de desterro. Pero como non viñeches a escoitarme a min, que viñeches a escoitar o resto do povo, vou a presentarvos a Eliseo Fernández, e xa el continúa aí a miña pegada a esta lanza en favor de Ricardo Mella. Eliseo é un palabrón precioso, que é diplomado en Biblioteconomía e Documentación, é dicir, foi colaborador do Ateneo Libertario Ricardo Mella, é colaborador do Ateneo Libertario Francisco Iturralde, sigue siendo, non? Xa non, foi colaborador do Ateneo Libertario Francisco Iturralde de Ferrol, e actualmente pois é o presidente do Ateneo Ferrolán. Ten escrito pois varios libros colectivos, como, é dicir, colaborado con Dionisio en o Movimento Libertario en Galicia, ou o anarquismo na Galiza, e el mesmo ten pois unha obra que é Obreirismo Ferrolán. Xa con Eliseo vos quedades, se queredes algo máis de Mella, despois seguimos con él. Boa tarde, sobre todo gracias por convidarme e por organizar este acto, porque eu entendo que son actos que son necesarios para lembrar a persoas como Mella, que en parte considero descoñecidas na súa propia cidade. Entendo que agradezo moito a intervención de Ia, porque sitúa tamén o personaxe en partes da súa vida que foron descoñecidas, o resto son máis coñecidas, en que as versións sempre a veces estén un pouco deturpadas, porque a veces cometense erros, os historiadores os cometemos, e eses erros arrastran no tempo, entón a historia, o mellor de Mella, pois tamén hai partes que están mal contadas e nos corresponde seguramente a nós pois ir corrixindo e mellorando o que é a lembranza desta persoa, non? Ricardo Mella, eu creo que me gustaría falar de quen falamos cando falamos de Ricardo Mella, non? Porque Ricardo Mella era un anarquista vigués, pero ao tempo era seguramente, probablemente, o teórico do anarquismo que escribiu en lingua castelán máis profundo e máis importante deste movimento libertario. E como movimento libertario tivo unha enorme difusión en países da Península Ibérica, en España e Portugal, e en países de Iberoamérica, eu creo que é importante para este personaxe porque é, digamos, un teórico que a súa obra estivo presente nun momento social que polo menos ata o ano de 1920 foi seguramente, con toda probabilidade, o momento máis revolucionario
do principio do século XX. Cando chega a Revolución Rusa, pois a partir desa época comeza a cambiar a perspectiva, o imaginario, e o comunismo, digamos, é un momento revolucionario. Pero até ese momento, e vese moito nos libros e na prensa da época, o anarquismo era o terror das clases opulentas, aos poderosos e da xente que explotaba aos seus contemporáneos. E como dicía ao principio, vale todo, Ricardo Mella é un personaxe que ainda hoxe é certamente ignorado en Vigo e en Galiza. Hai unha lembranza mellor nominal, un instituto, unha avenida, hai un reconhecemento. Ricardo Mella foi moi importante, pero quen era Ricardo Mella? Pois é un pensador, eu creo que bastante profundo, que mellor a súa obra non ten a originalidade dos pioneiros do anarquismo, do anarcosindicalismo, pero sí que foi unha persoa que durante toda a súa vida fixo un esforzo por reflexionar sobre as ideas libertarias, sobre o movimento socialista, as alternativas para conseguir unha sociedade máis xusta e igualitaria. Ese esforzo se reflicte tamén en que a súa obra foi publicada en moitísimos lugares do mundo. Eu teño aquí unha lista que vou recitar, e a súa obra foi publicada en Vigo, na Coruña, en Porto, en Lisboa, en Xixón, en Sevilla, en Madrid, en Barcelona, pero tamén en sitios como Toulouse, en Prato, que en Italia, en Río de Janeiro, en Buenos Aires, en La Habana, mesmo en Arxel, por exiliados anarcosindicalistas despois da Guerra Civil. Son, ademais, un autor que ten unha obra que eu creo que en parte conserva a súa vixencia, e de feito, por exemplo, teño aquí este libro, La ficción democrática, editado por la Linterna Sorda, que é unha recopilación de artigos que veñen un pouco na liña de digamos, de esforzo teórico sobre algunhas cuestións suscitadas polo momento do 15M, e no cal veñen artigos de tres teóricos anarquistas, todos eles, Albert Libertad, Sebastián Faure e Ricardo Mella. É unha obra que eu penso que reflicte como ainda hoxe sigue reeditándose, hai a mellor 10 ou 15 anos editáronse obras de Ricardo Mella en Brasil, e o seu pensamento penso que ten bastante vixencia. Eso me fai recordar, por exemplo, que hai pouco atopei unha referencia do ano 1873, cando se produce unha xuntanza da Federación de Traballadores de Madrid, e hai un debate sobre as formas, digamos, que debe adoptar o socialismo nese momento, en 1883. E aí hai unha persoa que é Ricardo Mella, que daquela estaba en Madrid, que defende a anarquía, a federación, o colectivismo, o socialismo desde a base, como forma de organización. E xurde nese momento, ou se fai presente tamén nesa xuntanza, outro teórico do socialismo, tamén galego, Pablo Iglesias, que defende que, digamos, que fala contra o socialismo de cátedra. Tienen que mirar aquí porque non me acordo como decía. Fala contra o socialismo de cátedra. Iso é significativo de que o anarquismo de cátedra, o anarquismo era o socialismo, digamos, predominante naquele momento. E defende a opción de que os socialistas teñen que artellarse o movimento obreiro en base a unha pola política e outra como movimento social, como movimento obreiro no terreo económico e social. Eu creo que iso me pareceu importante, non? Me chamou a atención, porque hoxe realmente Pablo Iglesias é unha figura coñecidísima, inspira un partido que gobernou España durante moitos anos, pero tamén é un autor que os seus escritos eu creo que perderon moitísima forza, moitísimo sentido. Tanto máis, cando ese partido que ele fundou, pois na última legislatura que gobernou, pois deu os primeiros chanzos para desmontar o estado de bienestar, que era o seu gran logro que eles proclamaron, non? Pareceme que, desde unha perspectiva que a miña de libertario, pois que o movimento socialista como conxunto, nesa época, cando se bifurcou entre este socialismo político e o socialismo libertario, pois, digamos que veu un espellismo que considerou que era oportuno unha parte, esa parte socialista, e, digamos, perdeu un pouco o camiño que era, digamos, importante para seguir. A figura de Ricardo Mella nos lembra tamén algunha cousa que eu creo que é interesante. En Galiza foi un lugar de recepción das ideas libertarias. Eso é algo que, ao mellor, os libros de historia non reflicten probablemente en toda a súa amplitude.
cada vez máis estamos tentando resgatar da oscuridade a memoria da faciana libertaria do povo galego, e dos movimentos que aquí se artellaron en cidades como a Coruña, que tuvo unha importancia grandísima. Pero tamén a figura de Ricardo Mella o que nos di que tamén en Galiza foi un lugar de irradiación do pensamento libertario. O pensamento libertario a través de Ricardo Mella, incluso con algunhas salvedades na figura de Ramón de la Sagra, un pioneiro do pensamento social, do socialismo utópico que tamén era coruñés, pois tamén influiu no movimento obreiro en todo o mundo. De feito, por exemplo, Ramón de la Sagra colaborou con Proudhon en París e estivo na organización dunha experiencia interesante que foi a do Banco do Povo. E tamén non só estes pensadores ou persoeiros que influíron no anarquismo mundial, senón moitos homens e mulleres que saíron dos portos galegos cara a Latinoamérica ou cara a Estados Unidos tamén e outros países, pois tamén ali deixaron a súa pegada, deixaron unha digamos, eu creo que unha semente importante. Figuras como, por exemplo, como Antonio Soto en Argentina, Adrián Troitiño, que é unha figura importantísima do movimento obreiro en Uruguai, Santiago Iglesias Pantín, que primeiro foi anarcosindicalista, logo socialista, fundador do movimento obreiro en Puerto Rico. E tamén hai unha anécdota que sempre lembro, que é unha coincidencia, pero o primeiro congreso obreiro cubano fíxose no Centro Galego da Habana en 1292. O primeiro congreso operario brasileiro fíxose no Centro Galego de Río de Janeiro en 1906. Non quere dicir que eses centros tiveran veridades anarquistas, pero sí que había mellor aí algunha conexión destes obreiros libertarios galegos que facilitaban eses lugares onde se podían reunir. Eu creo que é significativo que dos movimentos obreiros latinoamericanos tiveran a súa fundación digamos, vencellados á comunidade galega. Malia todo, non se pode decir que Ricardo Mella sexa un pensador anarquista galego no sentido de que a súa preocupación por Galiza sexa central ou de que a súa, digamos, as ideas libertarias de Mella teñan unhas raíces plenamente galegas. Hai algunha, digamos, algunha mostra de que había unha preocupación polos problemas de Galiza por parte de Ricardo Mella, por exemplo, a publicación do traballo El problema de la migración en Galicia, que foi un traballo que fixo e presentou un concurso que se fixera aquí sobre o tema da migración, e o xurado decidiu declarar deserto ese concerto porque lle pareceu un pouco radical o traballo de Mella. Ademais diso, pois tamén hai algún traballo, como por exemplo o centralismo soballador, que sí que reflite tamén unha visión, eu creo que en parte galega do pensamento libertario, criticando con moita forza o centralismo, criticando esa teima que naquele momento había, e hoxe tamén, de tomar a Madrid como centro e fin de todas os traballos, tamén criticando ao tempo a centralización e defendendo formas de organización máis populares desde abaixo en base ao federalismo. E ademais, en parte, me lembrou en parte algo que ten que ver co tema do decrecemento, por exemplo, porque Mella fala de sociedades organizadas de abaixo arriba dunha forma que ele chama máis orgánica ou máis natural, máis acorde coa natureza. Hai tamén ideas forza do seu pensamento, incluso frases que tiveron sempre unha certa relevancia. A mí me dixeron unha vez que hai unha frase que era del, eu creo que non. Dicía que as ostras non se abren con persuasión. Eu creo que esa frase que a mí me gusta moito, non creo que fora de Mella, pero bueno, mellor asimilaron polo tema das ostras e tal. Pero sí que hai outra que, ademais, alá do ideal, hai sempre un ideal, que sí que foi moi utilizada, incluso na propia Segunda República, a través de Villaverde, era unha forma de dicirlle aos republicanos que moi ben, xa había república, pero había unha parte da clase traballadora, da poboación, que quería algo máis do que era a república. Eu creo que tamén, agora mesmo que se fala tanto dunha terceira república, temos que seguir dicindo que máis alá dese ideal hai outro ideal, que sempre vai haber un máis alá. Tamén hai outra idea que tamén é importante, me parece moi interesante en Ricardo Mella, que é en canto ao tema da pedagogía, que tamén o tocou, porque foi un home que tocou moitísimos paus, que tiña unha produción teórica bastante ampla, pois ele en pedagogía sempre falou da escola neutra. E iso é importante porque a escola
que triunfou dentro do movimento libertario foi a escola racionalista, a escola moderna, que incluiu sempre unha pequena parte de adoctrinamento e de ensino do anarquismo. Pero Mella sempre criticou iso e sempre dixo que o anarquismo tiene que preconizar a liberdade, pero non o propio anarquismo, que se defendía, digamos, solo. Eso eu creo que é algo que é moi valorable, que evidentemente ten inconvenientes e ten vantaxes. Por exemplo, un inconveniente, que dos fillos de Ricardo Mella, ningún parece ser que foi herdeiro das ideas de seu pai, e a pesar de ser o teórico, como digo, un dos máis importantes do anarquismo, pois a maior parte deles non se coñece ninguna ideoloxía, dos que se coñece, por exemplo, Ricardo Mella Serrano foi socialista, militante de relevo do PSOE. Urania Mella foi máis ben, estivo máis ben cellada ao Partido Comunista ou aos amigos da Unión Soviética. Entón, bueno, aí por esa parte, pois, el dixo de liberdade aos seus fillos coherente coas súas ideas e parece que os fillos seguiron os derroteiros que eles quixeron. Por exemplo, outro exemplo pode ser o dos tranviarios de Vigo. El fora xerente da empresa de tranvías, creador da compañía en parte, e, bueno, traballou, bueno, despois, unha empresa aberta, pero a Sociedade de Tranviarios foi unha sociedade moi activa e moi ligada sempre á figura de Ricardo Mella. De feito, nos primeiros de maio, despois da morte de Mella, sempre había un homenaxe en Pereiró, no busto que está dedicado a él ali. Pero tampouco a Sociedade de Tranviarios era de corrente anarquista ou anarcosindicalista. Pero, pola outra banda, tanto vos digo unha cousa como vos digo a outra, sí que houve un magisterio de Ricardo Mella que eu penso que foi esa ensinanza polo exemplo, non? E sempre sementou ali onde estivo eses ideais libertarios. E esa pegada anarquista ou anarcosindicalista foi moi forte, por exemplo, en Asturias. Todos os libros que falan do movimento libertario en Asturias sinalan a importancia da figura da estancia de Mella en Xixón, de como a carón del se fixo da escola neutra de Xixón, surdiu unha xeneración de militantes libertarios de relevo, algúns deles tamén pensadores, digamos, escritores na prensa libertaria, como Eleuterio Quintanilla ou Pedro Sierra, que creo que tiveron tamén moita importancia en que Gijón e La Felguera foron cidades de forte influencia anarquista e participaran activamente no momento de outubro de 34, e tamén eu creo que é significativo que o movimento obreiro asturiano fora sempre, digamos, tivera unha independencia de criterio, porque era o único momento, digamos, era a única confederación das que integraban a CNT que defendía as alianzas obreiras con as outras organizacións e que foi quen de levar adiante ese momento de outubro de 34, que eu creo que foi un momento revolucionario de moitísima importancia, senón a máis dos que se deron nestas contornas. E tamén na Galiza tamén houve ese magisterio, non? E esa, eu creo que a pegada de Mella foi importante na xente da súa xeneración, os que compartiron con el o traballo na propaganda, pero tamén en xente que en Pontevedra publicaba o xornal El Hijo del Trabajo, porque con eles ademais participou dese proceso que era o abandono do republicanismo federal e do politicismo cara ao anarquismo. Influir fondamente tamén en xeracións posteriores que foron importantes no sindicalismo local, con xente como Eladio Díaz Altable, o tapiceiro Lamarca, que ainda creo que ten por aquí alguna tapicería familia, ou Antonio Loredo Martínez, que saiu hai pouco publicado este libro, que é unha recopilación de escritos del, que é un anarquista vigués que viviu da cabalo entre Argentina e Barcelona, e que tanto alá como acá foi un personaxe moi destacado. De feito, atribúese que foi, digamos, o inventor, ou que acuñou ou difundiu a denominación da Rosa de Fuego como para Barcelona. É unha denominación que colleu certo pulo e parece ser que foi obra deste Antonio Loredo, que morreu en 1918, cando era ainda bastante novo. A final do século XIX, cando o pensamento de Mella mellor está no seu apoxeo, cando el está traballando con máis constancia, pero tamén é unha época en que el está tamén empezando a abandonar o que era a militancia activa no movimento obreiro. Entón, a partir daquela, a súa figura será máis como inspirador, como
membro activo de sociedades obreiras. En unha época tamén na que houve polémicas fortes, a principios do século, as diverxencias entre anarcocolectivistas e anarcocomunistas, tamén máis adiante a polémica sobre a Primeira Guerra Mundial, na que Mella optou polo apoio aos aliados, e unha época na que Mella acuña tamén un concepto que é importante no seu pensamento, é moi significativo, é falar de anarquismo sen adxetivos. Cando apareceu esa polémica, ele era parte, digamos, da fracción anarcocolectivista, pero pouco a pouco foi virando ese pensamento cara a unha visión máis ampla e falou, a partir daquela, dese anarquismo sin adxetivos, que eu creo que tamén ten bastante interés. El nesa época abandona, como vos decía, a militancia, empeza a traballar na publicación de xornais como Acción Libertaria ou Libertario, que se publicaron entre Xixón e Vigo entre 1910 e 1915, e inda que el xa non está aí, sí que eu creo que hai unha pegada que vai quedando da importancia de Mella no anarquismo, no anarcosindicalismo vigués, porque inda que Vigo era a cidade, digamos, de unha forza importantísima do movimento socialista, pois tamén aquí o anarquismo, sempre en minoría, pero sempre facendo cousas importantes e tendo un papel moi relevante dentro do anarquismo galego. Por exemplo, cando se funda a Solidaridade Obrera de Galicia, que era precedente da CNT, que era unha organización específica do anarcosindicalismo galego en 1911, fundase en Vigo. E cando se funda tamén a Confederación Regional Galega da CNT en 1922, tamén se funda aquí en Vigo no Ideal Cinema. E eu creo que iso é relevante porque iso reflite un pouco como quedar aquí ese pozo, ainda que tamén era unha opción táctica, non? O anarquismo galego, que era, digamos, tiña o seu foco de irradiación na Coruña, pois tamén quería combatir o socialismo na súa propia casa. E foi por iso que tamén estes congresos se fixeron aquí, pero tamén por esa pegada que quedara aquí de Mella e da xente que despois de Mella mantivera as ideas libertarias. Estamos xa falando de cando ese anarquismo se consolida con unha forma, digamos, canónica, que é o anarcosindicalismo, a través da fundación desa Solidaridade Obrera, que despois se transforma en CNT e que durará ata a fin da Guerra Civil. É importante lembrar como, a partir de prácticamente de 1910 e ata 1936, sempre, ou case sempre, con moi poucas paradas e sempre polo tema da represión, sempre se publicou na Galiza un semanario ou un decenario de carácter libertario, que, por ese motivo, pola represión, estivo bailando entre Coruña e Vigo e tamén con algunhas excursións noutras localidades. Por exemplo, Solidaridade Obrera, o xornal comeza a publicarse en Vigo en 1911, despois se publica entre 1910 e 17 La Voz del Obrero na Coruña, despois Solidaridade Obrera se publica en Tui, despois co mesmo nome na Coruña e Santiago, despois se publica O Despertar Marítimo e O Despertar en Vigo a partir de 1926 e despois, inmediatamente, además isto é automático, Despertar deixa de publicarse a mediados de 1930 en Vigo e comeza a publicarse Solidaridade Obrera na Coruña, o cal é significativo de como era un órgano dun movimento social que se estaba desenvolvendo a nivel galego nese momento. Xa estamos falando tamén un pouco de que Mella xa morrera en 1925, pero ainda así a súa pegada seguía estando aí moi forte, porque, por exemplo, ese xornal Despertar Marítimo, que logo se convirte en Despertar, órgano da Federación Regional Marítima, é un xornal moi importante na historia do anarcosindicalismo galego. Primeiro, porque marca, digamos, a forza e o inicio de unha implantación moi importante da CNT no mundo do mar, que se desenvolve desde eses anos 1926 ata o ano 1936 e que vai levar a uns niveis de afiliación, de reivindicación e de conquistas que foron moi importantes. Pero tamén porque Despertar, que se publica neses anos 1927-1930, foi un dos poucos xornais anarcosindicalistas que se publicaron durante a ditadura de Primo de Rivera e serviu para cohesionar un momento que estaba disperso e en depresión pola represión da ditadura, e a través deste xornal é cando, digamos, é como se dan os primeiros pasos para a organización da CNT, que terá unha forza importante nos anos 30. E este xornal Despertar foi un xornal que estaba publicado por José Villaverde e por algunha xente que viña dun grupo libertario que se chamaba Despertar,
no que estaba Severino Estévez, o Ferrolán Eduardo Collado, xente que eran todos tamén discípulos recoñecidos, digamos, que compartiran as mesas, as tertulias e compartiran as conversas con Ricardo Mella. Un deles, José Villaverde, eu creo que é dos máis importantes, porque tamén mantivo esa tradición de elaborar un pensamento, de facer un análise teórico do que era o momento social, porque el tamén, Villaverde, foi unha persoa que desde moi novo comezou a colaborar na prensa anarcosindicalista e foi autor de textos importantes, como por exemplo o posicionamento da CNT diante da Segunda República, cando se produce a proclamación da República. En xuño do 31 hai un congreso da CNT en Madrid e quen fai a ponencia, quen escribe a ponencia que vai, digamos, servir para o posicionamento do conxunto da CNT sobre a República é José Villaverde, que ademais foi continuador tamén da obra de Mella no sentido de que promoveu a publicación das 6 obras completas de Ricardo Mella, que este de aquí é un dos 2 tomos que se chegaron a publicar da súa obra completa, que nunca se chegou a rematar, e agardemos que algún día se poida facer, e se é lingua galega, pois moito mellor. Se agardemos un minuto. E xa, para rematar, o que quero decir que eu creo que Ricardo Mella foi unha persoa que tivo unha influencia directa a partir da súa militancia no movimento libertario na Galiza, pero que tamén foi unha persoa que inspirou, deixou unha pegada moi fonda en determinadas épocas, en determinadas personalidades e movimentos do anarquismo galego. Eu creo que sobre todo a historia do anarquismo galego paira esa figura de Ricardo Mella, ese pensamento que é, xa vos dixen, que non é, digamos, especialmente brillante, pero que sí que é unha elaboración teórica moi axeitada a un movimento e a unha época. Por exemplo, tamén eu creo que é importante lembrar como a cidade de Ricardo Mella, Vigo, foi a cidade na que o movimento libertario mantivo a súa presencia durante máis tempo na época da ditadura franquista. Ata os anos 60 houve na cidade de Vigo unha presencia anarcosindicalista moi forte, e eu creo que iso tamén é en parte debido a esa figura de Mella que sempre estivo aí, porque a estatua de Mella sempre estivo en Pereiró, e eu creo que aínda hoxe eu agardo que continue inspirando e continue servindo para que se siga traballando dentro do movimento libertario, dentro dos movimentos sociais, por un mundo máis xusto e igualitario. E pola miña parte, máis nada. Bueno, toca turno ahora a falar a Carlos Taibo. Supoño que calquer atisbo de presentación sobra, unha figura coñecida, pero para que non coñezades, decir que é un profesor de Ciencia Política na Universidade Autónoma de Madrid, que é un experto nos procesos de descomposición dos países do leste, da Europa da Rusia Soviética, da Unión Soviética, e sobre todo teórico dos movimentos libertarios e do crecimento. O seu último libro, o seu penúltimo libro, porque creo que é o seu último libro da Cataluña, non? O seu penúltimo libro chámase Repensar a anarquía, acción directa, autogestión e autonomía, non? A charla de hoxe, a palestra de hoxe, vai tratar sobre a actualidade das ideas libertarias. Das ideas libertarias que son moitas veces postas en circulación, postas en práctica por colectivos e por movimentos que non son especificamente definidos como anarquistas, mas probablemente teñen uns xeitos de proceder basados na descentralización, na desmercantilización, na autonomía, na ausencia das jerarquías. Entón, despois de un período de séculos escuros, por así decirlo, de uns anos escuros do anarquismo, que durou probablemente dende a segunda mitade, dende a Segunda Guerra Mundial ata o auxe do neoliberalismo, pois os procedimentos libertarios están, que duda cabe, en boga. Ahora, para falar de todas estas cousas, de por que son tan actuais e por que son tan necesarias estes xeitos de proceder tan xustos, e está, como digo, Carlos Taibo. Con todos ustedes,
Moitas gracias, por certo, á Escola de Artes e Oficios, gracias tamén a todas e a todos por acudir aquí, e esperamos de que vos sexa de agrado. Boa tarde. O que vou tentar facer nos próximos minutos é explicarvos porque, desde o meu ponto de vista, as ideas, e alén das ideas, as prácticas libertarias son hoxe máis actuais que en calquera momento do pasado. Cal é a primeira observación que quero facervos? Aviso que a distinción terminolóxica que vou propor non é importante en si mesma. Non debe prestarse tanta atención aos termos que vou empregar como as realidades que pretenden retratar. No uso normal da nosa lingua do galego e tamén no español, os adxectivos anarquista e libertario son sinónimos case perfectos. Se eu falo do movemento anarquista na Galiza, estou a falar tamén do movemento libertario na Galiza e viceversa. Interésame, porén, mergullar nas posibilidades que oferece iso de que sexan sinónimos case perfeitos. Por que? Ainda que sei que forzo un pouco o argumento, creo que é legítimo afirmar que un anarquista é alguén que leu Bakunin, Kropotkin e Malatesta e se adire ás ideas correspondentes. Son leituras moi recomendáveis, mas interésame máis a perspectiva que surxe do adxectivo libertario, que fala de persoas que, sexan anarquistas ou non, na súa conducta cotidiana, abrazan a defensa orgullosa da democracia de base, da autoxestión, da acción directa, da democracia directa, do apoio mutuo. Interésame máis esta perspectiva porque, desde o meu ponto de vista, o que estamos asistindo nestas horas é a un pulo visível das prácticas libertarias, que non necesariamente se ve acompañado, tampouco innecesariamente, dun pulo das organizacións identitariamente anarquistas. Segunda observación que quero facervos. A proposta libertaria plantexa sempre unha discusión relativa á democracia. Non sei se a palabra democracia non estará tan gastada que deberíamos comezar a procurar outra diferente. Por exemplo, cando defendemos a democracia directa. Acontece algo similar ao que ocorre coa palabra transición. Ben sabedes que hai moitas xentes legitimamente teimudas na construcción dunha segunda transición. A primeira foi tan ruín que sospeito que se queremos construir algo novo e diferente, o primeiro que deberíamos facer é procurar unha palabra tamén distinta. A crítica libertaria da democracia liberal é fácil de expresar. Di, a democracia liberal aséntase nun escenario marcado pola desigualdade. Obedece, máis aínda, ao propósito expreso de ratificar a desigualdade. O segundo, esa forma de pseudodemocracia estableceu maiorías ficticias que son o produto de fórmulas artificiais. E iso conduciu un escenario marcado por lacerantes fórmulas xerárquicas e verticais. Terceiro, por trás desa forma de pseudodemocracia son formidáveis corporacións económico-financeiras que operan na rebotica as que dictan as regras de xogo importantes. Cuarto e último, cando as cousas ben mal dadas, esa forma de pseudodemocracia non dubida en empregar a forza a través da represión que coñecemos nas nosas rúas ou a través de golpes de Estado artellados en países do sur que teñen a má fortuna de dispor de materias primas gulosas. Desta crítica libertaria da democracia liberal se derivan consecuencias inevitáveis. Por exemplo, unha crítica agora paralela do que supoñen as eleicións. Creo que no mundo libertario, no fundo, hai tres percepcións vagamente diferentes no que atinxe ao que compre facer coas eleicións. Hai xentes que defenden, como sabedes, a abstención activa. Mas hai xentes tamén que consideran que, en certo sentido, a abstención activa é unha forma de outorgarlle ás eleicións un relevo que non lles corresponde. E hai xentes que
como nun artigo célebre, por certo, de hai 100 anos, de Ricardo Mella, procuran facer unha pregunta insidiosa e din: se queren vostedes votar, fagan. O que a min me interesa saber é o que fan os 364 días restantes do ano. Pregunta singularmente procedente desde o meu ponto de vista. Outra das disputas que surxe da crítica libertaria da democracia liberal é a relativa á república. Pero xa sei que a república entre nós ten unha dimensión emocional da que o conceito correspondente carece noutros escenarios. E admito de bo grao que a introducción dunha república permitiría terminar cunha institución noxenta como é a monarquía. Non consego aprezar, porén, ningunha virtude adicional. Debo lembrarvos que Portugal, Francia e Italia son repúblicas, e non parece que os seus problemas sexan moi diferentes do que os nosos. Algo que obriga a concluir que a república non pode ser, en modo ningún, o miolo das nosas preocupacións. A proposta libertaria, neste ámbito, creo que se limita a 3 grandes fórmulas. A primeira é a defensa da democracia directa, da democracia non representativa, non delegativa, nun escenario marcado tamén por unha vontade de rexeitar os liderazgos e os personalismos. A segunda é a defensa paralela da acción tamén directa. Unha acción que, neste caso, non é obxecto de mediación nin depende de ninguén que fique fora de nós. É unha acción, aínda por riba, que se caracterice pola vontade expresa de establecer unha correlación estricta entre os medios que empregamos e os fins que pretendemos alcanzar. O terceiro piar da proposta libertaria neste ámbito é o que hoxe chamamos autoxestión. Digo hoxe porque a palabra é de introducción relativamente recente. Parece que se espallou ao abeiro do mallo francés de 1968. Mesmo así, cando un bota unha ollada ás resolucións dos diferentes congresos da CNT anteriores a 1936, o conceito correspondente está claramente presente. É verdade que cando falamos de autoxestión tendemos a pensar no mundo do traballo. Ben está, mas non hai ningún motivo para non desenvolver estrategias autoxeridas fora do mundo do traballo. Debo salientar que este país era un recinto no que a cultura autoxestionaria era moi forte antes de 1936. Sabedes que falamos de cote das colectivizacións libertarias no campo aragonés ou na industria catalana. Non eran estrictamente libertarias. Había moitos militantes da UGT nesas colectivizacións, algo que, desde o meu ponto de vista, significa que o proxecto autoxerido trascendía as propias fronteiras do mundo libertario. Infelizmente, recuamos dramáticamente neste ámbito como en tantos outros. Permitídeme que ironice. As formidáveis maquinarias dos 2 sindicatos maioritarios españois, con centenares de miles de afiliados, con recursos importantes, que proxecto autoxerido foron quen de desenvolver? Unha modestísima axencia de viaxes, algo que creo retrata fidedignamente o escenario no que estamos. Terceira observación que quero facervos. O proxecto libertario ten que ser por forza anticapitalista. Creo que o dixen ben. Non dixen antineoliberal. Non é o mesmo ser antineoliberal que ser anticapitalista. Un pode rexeitar o neoliberalismo por entender que é unha versión extrema e noxenta do capitalismo, máis aceitar a lógica de fundo deste último. Ou ben, un pode rexeitar, ao mesmo tempo, o neoliberalismo e o capitalismo. Sospeito eu que a esquerda que vive nas institucións se sitúa na primeira das perspectivas, nunha crítica do neoliberalismo que non alcanza ao propio capitalismo. Cando, por exemplo, o lema central é temos que procurar unha saída social á crise, a fórmula é, desde o meu ponto de vista, dramáticamente insuficiente. Temos que procurar unha saída global ao capitalismo e, aínda por riba, facelo con urxencia.
Por trás de calquera proposta anticapitalista está unha discusión sobre o que significa a loita de clases. Aqueles que afirman que a loita de clases morreu, sei que non lle prestan moita atención ao que fan os nosos gobernantes. Están a desenvolver unha xenuína loita de clases desde arriba que merece unha inequívoca resposta desde abaixo. É un dos conceitos que arrodea todo este debate no mundo libertario é a concreción orgánica fundamental, o anarcosindicalismo. Sospeito que no mundo anarcosindicalista hai un consenso universal no que atinxe a idea de que un sindicato libertario é tanto máis interesante canto menos sindicato é. Canto máis é capaz de romper as fronteiras dun mundo o sindical a miúdo marcadas pola lógica do salario e do emprego. Da man de ilusións ópticas como a que invita a concluir que, mantendo ou acrecentando os nosos salarios, resolvemos todos os nosos problemas. Resolvemos algúns problemas. Probablemente a custa de ratificar outros. Moitas veces dixen que a un traballador, máis aínda a un sindicalista, cumpre facerlle sempre 3 preguntas. A primeira é a relativa a como traballamos. No discurso das cúpulas dos sindicatos maioritarios españois desapareceran dramáticamente as palabras alienación e explotación, cando definen e poderosamente a nosa vida cotidiana dentro e fora dos centros de traballo. A segunda pregunta é a relativa a para quen traballamos. Os sindicalistas da CNT e da UGT, antes de 1936, facían decote esta pregunta. Por qué? Porque querían deixar atrás o mundo do capitalismo. Seica que aos ollos das cúpulas dos sindicatos maioritarios de hoxe en día a pregunta é improcedente, porque o capitalismo é o ar no que nos movemos, o escenario do que nunca poderemos fuxir. A terceira e derradeira pregunta é a relativa a que facemos, que bens producimos, que servizos dispensamos. Non vai acontecer que aquilo que facemos hoxe, por exemplo, poña en perigo os direitos dos integrantes das xeracións vindouras. Cuarta observación que quero facervos. A proposta libertaria plantexa tamén de sempre unha discusión sobre a institución Estado. Neste caso, interésame chamar a atención sobre 2 riscos que penduran sobre o debate correspondente. O primeiro deses riscos contribúe a fortalar a intuición de que o Estado é todo, da man dunha obsesión visível por esa institución. O que me interesa salientar agora é que hai moitas formas de explotación e de alienación que non pasan, ou non pasan necesariamente pola institución Estado. Alén diso, quero chavarvos a atención sobre o feito de que se aceitamos que o Estado é un aparello ao servizo da clase dominante, teremos que prestar atención ás diferentes estrategias nos ámbitos máis diversos que asume esa clase dominante. É moito máis preocupante, porén, o segundo dos riscos, que se asenta na superstición de que o Estado é unha institución que nos protexe. Neste caso, o primeiro que compre facer é chamar a atención sobre a dimensión represivo, militar, policial, cuartelaria da institución Estado, cada vez máis evidente no momento no que estamos. Intúo, porén, que a principal concreción deste segundo risco é a que configuran os chamados estados do benestar. Non sei se pensaxedes algunha vez neste curioso termo que embelece gratuitamente unha realidade que probablemente non merece semellante tarefa de embelecimento. A crítica libertaria dos estados do benestar sospeito que é fácil de denunciar. Di, os estados do benestar son fórmulas de organización económica e social propias e exclusivas do capitalismo, que dificultan até extremos inimagináveis o desenvolvemento de estrategias de autoxestión, que beben da filosofía esmorecente da socialdemocracia e do sindicalismo de pacto, que non libertaran, como anunciaban, as mulleres, sino que xeraran unha dupla explotación,
que non manteñen unha relación de equilibrio co medio natural, en fin, que non mostran ninguna actitude de solidaridade cos habitantes dos países do sur. Pareceme evidente que de todo o anterior non compre deducir que o que estou a afirmar é que un velliño debe renunciar á súa pensión e a atención que lle dispensan nun ambulatorio da seguranza social. Os libertarios non estamos en contra do público, estamos a favor do público autoxerido e socializado, que non é exactamente o mesmo que o público estatalizado. Explícome ao abeiro dunha circunstancia case persoal. Moitas veces lembrei que hai anos, cando se produciran movilizacións estudiantís contra a chamada Lei Orgánica de Educación, cantas veces tiven a oportunidade, declarei o meu compromiso con un ensino público, universal, gratuito, laico e de calidade. Un día, en cuanto enunciaba esta ladaíña, lembrei que cando eu era un estudante na universidade hai moitos anos, criticábamos agremente o ensino público porque entendíamos que era unha fórmula central de reproducción da lógica do capital. E ollo que non íamos desencaminhados. Quen pense que o ensino público nada ten que ver co asentamento da cultura da productividade, da competitividade ou do consumo está manifestamente errado. Que foi o que aconteceu co paso dos anos? Que fomos recuando de tal maneira que, en certa altura, en virtude dun criterio respeitável, decidimos cavar unha trincheira e sair en defensa do ensino público. Ben está que o fagamos, mas repito o argumento, temos que etiquetar, temos que adxetivar a nosa defensa do público. E os adxectivos permanentes son autoxerido e socializado. Digo dunha maneira máis. Eu traballo nun departamento de ciencia política nunha universidade pública. Se alguén me pedise a elaboración dun relatorio que dea conta das actividades sociais alternativas do meu departamento, eu entregaría un feixe de follas en branco. O público per se non é garantía de nada e por iso temos que ir para alén do público. Quinta observación que quero facervos. Cando un defende a democracia directa, é frecuente que escoite unha réplica que mal que ben di o seguinte: iso da democracia directa está ben, é moi bonito, mas é unha fórmula literalmente inaplicável en sociedades complexas como as nosas. Que o que eu considero que debemos formular como contrarréplica a esa réplica? Non estamos a defender só a democracia directa, estamos a defender unha mudanza radical nas nosas sociedades que creo pode resumirse da man de 5 verbos: decrecer, desurbanizar, destecnoloxizar, despatriarcalizar e descomplexizar. Xa sei que Iria gustaría que lle dedicase máis tempo a explicar que é isto do decrecemento. No debate, se vos lo parece, falamos diso ou do que queirades. Se teño que resumir a idea matriz, direi que se vivimos nun planeta con recursos limitados non parece que teña moito sentido que aspiremos a seguir crecendo ilimitadamente. No norte, desenvolvido con toda evidencia, deixamos atrás as posibilidades medioambientais e de recursos que a Terra oferece. Pensade que a pegada ecolóxica española é de 3,5. Que significa isto? Que para manter as actividades económicas hoxe existentes no Estado español precisamos 3 veces e media o territorio do Estado español. Como se resolve este problema? A través dunha presión inaudita exercida sobre os direitos dos integrantes das xeracións vindouras e a través dunha presión non menos inaudita desenvolvida sobre os dereitos de moitos dos habitantes dos países do sur. Nestas circunstancias estamos dicindo que no norte desenvolvido compre reducir os nosos niveis de producción e de consumo. Mas estamos agregando tamén que compre introducir regras de xogo moi diferentes, que permitan, por exemplo, que recuperemos a vida social
que foi esmorecendo ao abeiro da produción, do consumo e da competitividade. Que aposten polo ocio creativo, por un ocio non vencellado coa mercadoría. Que repartan o traballo, unha bella demanda sindical que infelizmente foi morrendo co paso do tempo, que permitan a reducción de moitas das infraestructuras que empregamos, que posibiliten a recuperación da vida local nun escenario de reaparición de fórmulas de democracia directa e de autoxestión, ou, en fin, que no ámbito individual preserven a sobriedade e a sinxeleza voluntarias. O segundo verbo que enunciei era desurbanizar. Intuo que isto é máis fácil de comprender. Ben sabedes que hai 80 ou 100 anos, moitos dos nosos avós ou bisavós deixaran o medio rural para trasladarse ás cidades. Por qué? Porque entendían legítimamente que nas cidades se vivía mellor. Hoxe asistimos a un incipiente proceso de signo contrario, toda vez que as cidades son cada vez máis difíceis de habitar. En calquera caso, se queremos facer caso, se queremos facer frente aos retos que se derivan dun colapso que estimo é inminente, teremos que recuperar moitos dos elementos da vida rural que defenestramos de maneira dramática nunha etapa de tempo significativamente reducida. Falei tamén, en terceiro lugar, de destecnoloxizar. Admitirei de bo grau que o verbo é moderadamente provocador. Se teño que enunciar o argumento de maneira máis mesurada, direi que temos a obrigación de analizar hipercríticamente as tecnoloxías que o sistema nos proporciona. John Searle é o principal teórico do que se chama o anarcoprimitivismo. É un pensador desmesurado, mas sospeito que só os pensadores desmesurados son interesantes. Searle afirma que todas as tecnoloxías criadas polo capitalismo levan por trás a pegada da división do traballo, da xerarquía e da alienación. De tal maneira que o seu emprego en proveito de proxectos emancipatorios é máis que dubidoso. Nestas circunstancias faríamos ben, repito o argumento, en sopesar se esas tecnoloxías que o sistema nos oferece nos interesan ou non. Pensade, por exemplo, nas ilusións ópticas vencelladas con Facebook. Esa maravillosa tecnoloxía que nos invita a concluir que temos 5.000 amigos. A 4.983 non os veremos nunca, e non digo que non sexa unha vantaxe, ou que permite que cheguemos a casa pola noite, que acendamos o computador e que pensemos, entrando en Facebook, que este país está en plena evolución revolucionaria. Claro, son os nosos amigos, que sospeito non configuran un retrato robot axeitado do que acontece no conxunto do país. Falei en cuarto termo da urxencia de despatriarcalizar as nosas sociedades. Tardei moito tempo en aprender a pronunciar isto de despatriarcalizar. Non o intentedes, por favor. Por que me parece singularmente importante isto? Ás veces sinto a tentación de afirmar que un elemento central que separa a cosmovisión libertaria das cosmovisións características da esquerda tradicional é o relativo ao que explico a continuación. A esquerda tradicional di: aquí estamos nós, aí está o sistema. Temos que demostrar que somos máis numerosos e máis fortes que o sistema. A percepción libertaria é bastante similar, mas con un agregado importante. Di: aquí estamos nós, aí está o sistema. Temos, en efeito, que demostrar que somos máis numerosos e máis fortes que o sistema. Mas nunca podemos esquecer que formamos parte dese sistema que queremos derrubar, de tal maneira que a lógica dese sistema influe e poderosamente na nosa conduta cotidiana. Dentro dos minutos defenderei a construcción de espacios autónomos, autoxeridos e desmercadorizados. Non vai a ser que cando, en efeito, deveñan espazos autoxeridos e desmercadorizados, a lógica inteira da sociedade patriarcal perviva no seu seno. Risco que me parece evidente. En calquera caso, as mulleres seguen sendo víctimas principais de estrategias de marginalización no ámbito material como no simbólico.
non podemos esquecer que o 70% dos pobres existentes no planeta son mulleres. É unha porcentaxe rechamante. Non estou a falar dun 52% de mulleres pobres confrontado con un 48% de mulleres, senón da distancia abismal que afasta un 70% dun 30%. Falei, en fin, da necesidade de descomplexizar as nosas sociedades. Asumimos sociedades cada vez máis complexas e a consecuencia principal é que somos cada vez máis dependentes, menos independentes. O meu amigo Ramón Fernández Durán morreu en Madrid hai case 3 anos. Nos seus 2 libros póstumos repetía unha e outra vez a mesma idea. Dicía: moitos dos deserdados do planeta, habitantes dos países do sur, están, paradoxalmente, en mellor posición do que a nosa para facer frente ao colapso que se aveciña. Por que? Viven en pequenas comunidades humanas. Mantiveran unha vida social infinitamente máis rica que a nosa. Preservaran unha relación fluida co medio natural. E, en verdadeiro termo, son moito máis independentes do que o somos nós. Pensade no que pode acontecer se a unha sociedade como a nosa deixen de chegar os suministros de petróleo. Todo isto se desmorona literalmente da noite para mañán. Si queremos evitar ese risco, inevitablemente tenemos que descomplexizar as nosas sociedades. Sexta e penúltima observación que quero facer. Moitas veces contei que hai anos foi publicado en Francia un libro que no seu propio título plantexaba unha comparación vía semellanzas entre a crise do ano 1929 e a de hoxe en día. Con certeza, cando este ensaísta francés asumía esa comparación, en modo ningún desexaba transmitirnos unha mensaxe tranquilizadora. Non podemos esquecer que a crise de 1929 estivo na orixe do asentamento dos fascismos na Europa do decenio seguinte. Estivo na orixe, se así o queremos, da propia Segunda Guerra Mundial. Eu teño a impresión, porén, de que a comparación non é plenamente eficiente. Por que? Estamos afeitos a empregar a palabra crise en singular para identificar a modulación financeira do fenómeno. E a miúdo esquecemos que por trás hai outras crises agora en plural. En que estou pensando? Na mudanza climática, que é unha realidade que está xa aí e que non ten ningunha consecuencia saudável. No encarecemento inevitable, no medio e no longo prazo dos prezos da maioría das materias primas enerxéticas que empregamos, nos problemas demográficos que castigan en singular a determinadas rexións do planeta, no mantemento da situación de postración que siguen padecendo tantas mulleres, ou, en fin, por deixar as cousas aí, na prosecución do expolio da riqueza dos países do sur. Se cada unha destas crises, por separado, é suficientemente inquietante, a combinación de todas elas resulta, desde o meu punto de vista, literalmente explosiva. Cal é o escenario de fondo? O capitalismo é un sistema que históricamente ten demostrado de sempre unha formidável capacidade de adaptación aos retos máis diferentes. A grande pregunta hoxe é a relativa a se non está a perder os mecanismos de freo que no pasado lle permitiran salvar a cara. Se elevado dun impulso seica, incontível, encamiñado a acumular espectaculares beneficios nun período de tempo moi breve, non está a acabar a súa propia tumba. O agravante de que dentro da tumba estamos nós e pode desmoronarse sobre as nosas cabezas. Digo doutra maneira, un pode e debe criticar agremente o capitalismo por ter sido de sempre un sistema injusto, explotador, xerarquizador. Mais aceitemos de bo grau que foi, ao mesmo tempo, un sistema razoablemente eficiente. En que sentido? No sentido de que permitiu garantir que a maioría dos empresarios obtivesen os beneficios que esperaban conseguir. Hoxe, nen sequer isto é evidente. Estes neoliberais, que rexeitaran durante 3 decenios, orgullosamente,
calquera intervención dos poderes públicos na economía, que foi o primeiro que fixeron cando as cousas chegaron mandadas. Coller o telefone e demandar as axudas preceptivas de ministerios, consellerías ou concellos. Que mellor indicador de perda dramática de eficacia. A imprevisión, en fin, coa que o capitalismo obsequia a crise ecolóxica, creo que nos empraza diante da mesma conclusión. Lembro que hai uns meses, non sei onde, alguén nunha palestra me preguntou se a pesar de todo non aprezaba nos nosos gobernantes, os de hoxe como os de onte, algún tipo de conciencia elemental no que atinxe aos retos derivados da crise ecolóxica. Preferín responder botando man da ironía e lembrando algo que con certeza lembraredes tamén vos. No mes de xaneiro do ano 2011, esta estimulante figura intelectual que é Alfredo Pérez Rubalcaba, daquela vicepresidente do goberno español, convocou en Madrid unha rolda de prensa para promocionar unha medida que, se queremos ser xenerosos, discorría polo bo camiño, a de reducir a velocidade máxima en autoestradas de 120 a 110 km por hora. 4 meses despois, en abril de 2011, o mesmo personaxe convocou na mesma cidade outra rolda de prensa na que en sustancia dixo dúas cousas. A primeira, que a medida de xaneiro producira os efeitos desexados. A factura enerxética española recuara en 400 millóns de euros e aínda por riba o número de mortos nas estradas se reducira. Que foi o segundo que dixo Pérez Rubalcaba? Que de resultas do anterior se restauraban os 120 km por hora. Eu teria agardado que algún xornalista se abalanzase sobre o pescozo de Rubalcaba coa sana intención de estrangulalo. Estaba violentando as normas máis elementais da lógica formal. Se un desenvolve a medida A e produce os resultados apetecidos, o seu é teimar na aplicación da medida A e non retirada. Ben sabedes que o Partido Popular no goberno sei que sopesa a posibilidade de elevar esa velocidade máxima para situala en 130 km por hora. Esta é a conciencia da crise ecolóxica que demostran os nosos gobernantes. Estou neste momento, sen embargo, na obrigación de botar unha pedra sobre o meu propio tellado. Dixen, non vexo ningún elemento que invite a concluir que o capitalismo contemporáneo mostra conciencia no que atinxe aos retos vencellados coa crise ecolóxica. Non é completamente certo. Hai anos foi traducido para o español un libro dun xornalista alemán chamado Karl Ameri. O libro intitúlase en español Auschwitz, comienza el siglo XXI. A tese principal que defende Ameri nesa obra salienta a idea de que estaríamos moi errados si concluísemos que as políticas que defenderan os nazis alemáns 80 anos atrás remeten a un momento histórico singularísimo, conxuntural e por iso afortunadamente irrepetible. Ameri emprázanos a estudar polo miúdo esas políticas. Por qué? Porque ben poden reaparecer nos anos vindouros, non defendidas por ultramarxinais grupos neonazis, senón postuladas por algúns dos principais centros de poder político e económico, cada vez máis conscientes da escasez xeral que se aveciña e cada vez máis firmemente decididos a preservar eses recursos escasos nunhas poucas mans en virtude dun proxecto de ecofascismo ou é o mesmo de darwinismo social militarizado. Hai unha palabra que falta rechamantemente no discurso dos nosos políticos, de todos os nosos políticos. A palabra colapso. Infelizmente non trouxe ninguna copia dese libro. É un libro dun xornalista inglés chamado Michael Joker. Intitúlase Historia de España 2014-2033, crónica dun colapso. É un libro a metade do humor, a metade de camiño entre o humor socarrón e o argumento serio. É un manual de historia, cheo de cuadros estatísticos, de mapas e de fotografías, publicado en Reykjavik, en Islandia, no ano 2034. A tese principal de Joker é que o colapso español
é o produto da combinación de 4 elementos. A mudanza climática, que está a pegar forte xa na metade meridional da Península Ibérica, o encarecemento visível dos prezos do petróleo, unha crise social na que xa estamos inseridos, e, en fin, o desenvolvemento de políticas manifestamente autoritarias. Nos círculos nos que eu me movo, o do colapso provoca dúas reaccións diferentes. A primeira é cruamente realista. Di, non nos queda outro remedio que agardar a que chegue o momento do colapso. Por qué? Porque será a única maneira de que a maioría dos nosos concidadáns sexa consciente dos seus deberes. Esta primeira perspectiva é cruamente realista, mas non nos enganemos profundamente desalentadora. O colapso traducirase, por definición, nunha multiplicación espectacular dos problemas e nunha reducción paralela da nosa capacidade de enfrentalos. A segunda perspectiva, que é a miña, e a de tantos outros, di que temos que apostar con urxencia por sair do capitalismo. E que a respeito, o que está hoxe en día ao noso alcance é construir espazos de autonomía nos que apliquemos regras de xogo diferentes das que se nos impoñen, desde a dupla perspectiva da autoxestión e da desmercadorización. Estou pensando no que significan os grupos de consumo, as ecoaldeas, as cooperativas integrais, as formas de banca ética e social, o incipiente movimento de traballadores que en réxime autoxerido cooperativo se fixeran co control de empresas que estaban a piques de pechar. Eu teño boa relación e moitas disensións cos nosos economistas socialdemócratas de bandeira, que ben sabedes levan moitos anos defendendo a necesidade de artellar, por exemplo, unha banca pública. Ben está, mas teño que facer a respeito unha pregunta. Canto tempo podemos agardar a creación dunha banca pública? Tanto máis canto que o procedimento correspondente debe pasar pola canle de partidos, parlamentos e institucións. Se teño que enunciar o argumento cun ponto de ironía, cantos anos deberán discorrer para que a Izquierda Unida teña no Parlamento en Madrid 180 diputados? E que será de Esquerda Unida cando teña 180 diputados? Que é outra pregunta interesante. Nesas condicións, intúo que o vello proxecto libertario da autoxestión xeralizada desde a perspectiva da confrontación co sistema e da loita de clases é infinitamente máis realista que as consecuencias das ladaíñas dos nosos economistas socialdemócratas. Séptima e derradeira observación que quero facervos, a maneira de 3 conclusións moi rápidas. Primeira, hai unha crítica sobre o mundo libertario que merece ser escoitada porque chama a atención sobre un problema real. Mal que ben di, os libertarios sodes moi sagaces na hora de criticar a orde existente. Mas cando chega o momento de artellar alternativas reais e creíbles, as vosas capacidades non son tan evidentes. É certo, non nos enganemos. Antes chamei a atención sobre o deterioro dos proxectos autoxestionarios no noso país. Os libertarios somos corresponsables dese deterioro. Os nosos avós ou bisavós anarquistas empregaban un conceito que intúo merece ser rescatado. A propaganda polo feito, la propaganda por el hecho. Como interpreto eu ese conceito? O que nos estaban a dicer mal que ben era: está moi ben que organicemos palestras, que publiquemos revistas, que editemos libros, que convoquemos manifestacións. Mas a nosa primeira tarefa é organizar desde a base da sociedade un mundo diferente. Este será o exemplo mellor e a propaganda máis útil. Intúo que eses avós ou bisavós libertarios aceitarían de bo grao a miña proposta de construir espazos de autonomía, mas non era exactamente o que facían no seu tempo. No seu tempo empregaban un termo moito máis rexo. Falaban da necesidade de expropiar o capital. Cal é o noso problema? Que somos bastante máis débiles que eles e moito menos numerosos.
Mas eu creo que o momento máis glorioso da historia española do século XX é cando nun pequeno lugar de Aragón os anarquistas locais deciden instaurar o comunismo libertario. Que é o primeiro que fan? Queiman o rexistro de propiedade. Ollo con isto. Hai unha enorme diferencia con respecto ao que somos quen de facer nós hoxe en día. Debemos ser, como mínimo, conscientes disto. Segunda das miñas conclusións. Estou nunha guerra aberta contra os proxectos realistas. Estou farto de realismo. A transición española non é outra cousa que o produto do realismo, en todas as ordes da vida. E as consecuencias están aí. Dous grandes partidos que se turnan no goberno e que son, mal que ben, iguais. Dúas cúpulas sindicais que non se opoñen a nada. Unha chea de medios de comunicación que repeten as mesmas mensaxes. Hai unha frase moi sonora, e un pouco descortés, de Bernanos, o romancista francés, un católico conservador, que era como Chesterton, un autor moi eficiente na súa expresión verbal. A frase di: o realismo é a boa conciencia dos fillos de puta. Que significa isto? Dinnos, a realidade é a que é. Non podemos loitar contra ela. É un límite obxectivo que temos. E procuran esconder que esa realidade da que falan foi creada por eles obscenamente ao servizo dos seus intereses. Cando alguén me presenta un proxecto que é crudamente realista, inmediatamente sinto vontade de rexeitarlo. Terceira e última das miñas conclusións. Contei moitas veces que no mes de setembro de 2011 fun convidado a unha palestra en Turín, no norte de Italia, sobre o movimento do 15 de maio. Daquela viaxe lembro dúas anedotas diferentes. A primeira asumiu a forma dunha conversa entre un colega francés e un colega italiano. Xa sei que contado así parece unha piada, mas era realmente unha conversa. O francés dixolle ao italiano: eu a vos, aos italianos, non vos comprendo. Aos varóns italianos, que presumides da vosa condición de seductores, de Don Juans, e despois admirades ou ao menos votades a un personaxe infecto como Berlusconi que paga prostitutas para as súas festas nocturnas. O italiano non negou o maior. Dixo, é verdade, moitos dos meus compatriotas admiran ou ao menos votan a Berlusconi, mas non é polo que vostede dixo. Como que non é polo que eu dixo? Admiran a Berlusconi porque paga as prostitutas con diñeiro público, que non é exactamente a mesma discusión. O segundo que lembro é que nas rúas do centro de Turín penduraban cartaces de publicidade dunha revista humorística italiana. O titular principal dicía: o Estado e a mafia sepáranse. E a continuación recollían unha declaración dun dirixente mafioso que afirmaba: estaban arruinando a nosa reputación. Obrigado por ter escoitado.